A idea ten unha serie de pasos. Ti precisas, en primeiro lugar, estar registrado, un registro gratuito que se fai no mesmo momento, entón, a partir de aí, ti envías, tes a posibilidade de enviar unha idea. Che pide unha serie de requerimentos iniciais, a xente de Galegolab valora a posibilidade desa idea, que non sexa estratosférica, nin que teña unha posibilidade real de desenvolvemento. A partir de aí sale publicada. Nesa segunda fase de publicación a xente valora, fai preguntas, vota na parte da dereita a súa valoración. Hai unha serie de movimentos. Unha vez que a xente se ve que ten posibilidades reais de que a xente lle dá o seu apoio, pasa a ser proxecto. A partir de que é proxecto xa se definen concretamente as necesidades. Pois necesito cartos, necesito material, necesito persoal, necesito parte de logística, o sea, según a xente vai aportando, pois as barriñas de porcentaxes van medrándose hasta completando cada unha das partes. Pois realmente como unha obra pública. Pero se non se consigue todo, non pasa nada. Os cartos que se poñen non se poñen definitivamente. Se eu poño 15 euros para o Galego Gym, se finalmente non se consigue o diñeiro necesario para facerse, non se collen os cartos. Iso obriga a que, bueno, é fácil, porque así podes poñer só sabendo que se vai facer iso, e se non se fai, pois devolvenche o diñeiro. Bueno, pois está moi ben, pois a ver se se logran moitas iniciativas a favor do galego grazas a galegolab.org. Apúntense, rexístrense. Supoño que podemos acceder a Galegolab dende o móvil, non? Sí, bueno. Estamos niso. Ti, a ti que che pasa que queres enlazar co seguinte tema. A que sí? Por aí van as cousas. O iPhone. Exactamente. Que nos trae todos aquí a todos. Que pasa co iPhone? Estou certo de que dende a grande parte dos móviles inteligentes se pode acceder a esa web, porque é unha web feita con estándares e iso é o que teñen os desenvolvementos actuais. Que lle pasa ao novo iPhone? Que novidades nos trae? O novo iPhone, a verdade é que é por fin unha mellora con respecto aos modelos anteriores, que é o que viña agardando a xente dende hai moito tempo. Porque o iPhone xa levaba 3 xeracións, e a segunda e a terceira prácticamente non incorporaban nada, era a mesma apariencia externa e ianlle metendo cousiñas pequenas, unha cámara con máis megapíxeles ou conexión a internet un poquinho máis rápida, pero non cambiaba esencialmente o que o móvil. Cal é o salto desta vez? Agora, desta vez, primeiro xa cambia a apariencia externa, unha apariencia nova, igual non é tan elegante, pero está ben. E ten, por exemplo, é un poquinho máis delgado, e logo ten unha especie de marco metálico ao redor, que aparte de darlle unha certa robustez, porque as capas do lado, en vez de ser plástico, é vidro, o sea, unha cousa un poquinho máis rígida e resistente. Aparte, ese ariño metálico que ten ao redor serve de antena, polo que debería mellorar un pouco a cobertura. O sea, que aparte as cousas estéticas tamén teñen funcionalidade. Pero o grande cambio probablemente é a resolución de pantalla. Agora temos unha pantalla que ten máis de 300 dpi puntos por polgada, de maneira que prácticamente, cando vemos un texto aí, é como lelo nun folio impreso con impresora das boas, vaya, que non notas os puntiños, non ves os píxeles, senón que é algo que se agradece moito. Nunha fotografía daríache igual, pero ler texto é moito máis agradable. E permite unha lectura máis cómoda de páxinas web, correos electrónicos, SMS, o sea, que serviría un poquinho para todo. Ainda así está por ver como se comporta esta pantalla baixo a luz do sol, que é un problema que teñen moitos móviles. Bueno, que ademais tamén ten dúas cámaras, non? Si, ten dúas cámaras. Ten outra para facer videoconferencia, que non videochamada. O sea, non serve para chamar a teléfonos 3G, pero sí serve para comunicarse con outros iPhones deste tipo. Polo momento, só a través de Wi-Fi, na que se espera que para o ano que ven se poida facer por 3G, pero terán que chegar a acordos coas operadoras, porque para iso vai fallar unha conexión un poquinho boa, e claro, a xente non sempre... Bueno, falando de operadoras, que é o que nos interesa, porque claro, co anterior iPhone tiñamos a limitación de que só unha operadora en España a distribuía. Neste caso, desta volta xa dixeron que tanto Movistar como Orange e como Vodafone van ter o móvil. Polo momento Movistar xa adianta que a xente que aínda teña un iPhone dos anteriores e que non teña cumprido o compromiso de permanencia para poder cambiar o terminal, que van poñerlle facilidades para que poidan renovalo, porque esperan que a xente queira cambiar, porque ven así estas cousiñas que a xente colle o gusto, e moitas veces quere renovar o móvil antes do que corresponde. E claro, para non perder clientes, pois van poñer facilidades, pero logo o que ten é que haber competencia, pois sempre che van a ofrecer os terminais máis baratos cando cambias de operadora. Polo que o que é decir o prezo fixo non se pode facer, porque ademais vai cambiar según a cada persoa, porque según o contrato de voz que pilles, o contrato de datos, se estás nunha operadora ou noutra, pois vanche facer distintas ofertas e incluso haberá xente que o vai a poder conseguir de balde, como pasou cos iPhones anteriores. Bueno, pois a verdade que é algo que... Eu quedar aí coa intriga daquel prototipo que aparecera nun bar, finalmente foi de verdade ese prototipo.
prototipo, a verdade é que precisamente porque foi ese prototipo, perdeu moita gracia toda a presentación, porque a xente xa sabía todo o que se ia presentar. Xa sabía que ia ser así, non? E logo hai cousas que se foron adiantando, pois que xa a xente sabía un pouco, cousas como, por exemplo, que en vez de ter un micrófono, ten dous, como pasa tamén co móvil de Google, porque un deles aproveitase para coller o ruido do entorno, do ambiente, e fai unha especie de resta para eliminar o ruido despois nas nosas comunicacións. O sea, que se estamos nun bar, a xente que estea falando con nós non está escoitando todo ruxe, senón que escoita só a nosa voz. Ese tipo de cousas, que son pequenos engadidos que se fan ao móvil, ao final melloran moito para o usuario e ve que ten un terminal mellor, e logo outra cousa que van a agradecer todos é que lle melloraron a batería. Ese tipo de cousas sempre para falar máis e para navegar máis por internet. internet. Porque aparte nestes cacharros consumen batería moitísimo, e xento que non quere é ter que cargar o móvil no medio da tarde, que non lle chegue ni sequera para un día completo. Bueno, pois por iPhone, por teléfono móvil, por ordenador convencional, por sobremesa, por portátil, colaboren con galegolab.org que as súas ideas a favor do idioma galego. Moitísimas grazas por acompañarnos. Ata unha próxima ocasión e que triunfe a iniciativa. Vale? Marcos, vémonos a semana que ven. Ata a semana que ven.